sábado aquí por la mañana. No sé dónde meterme, tío. Sí. Os está acabando o comité de dirección de artellar ese calendario de visitas que fará o presidente do partido, insisto, como presidente do partido, para reunirse en pequenas reunións. Non buscamos nin grandes actos mediáticos, nin un formato meeting, é simplemente que poder ter un contacto directo cos nosos responsables en reunións onde estarán, bueno, pois os responsables do Partido Popular en cada zona, de varios concellos que estén en cada comarca, que se poidan estar co partido, poidan comentarlle ao presidente do partido cales son as súas inquedanzas, cales son as súas opinións, o balance destes 3 anos, facerlle aportacións para o que queremos facer na vindeira legislatura, é dicir, ese contacto directo, ese contacto que nunca queremos perder, ese contacto que se vai intensificar neste último ano de legislatura para que a partir de agora aproveitando, por suposto, compatibilizando a senda institucional que ten Alberto Núñez Feijóo como presidente da Xunta, que non se interrumpir en ningún caso, compatibilizala, dedicarlle todavía máis tempo á actividade do partido cando non hai esa actividade institucional, concentrarlo, pois eso, basicamente nas noites dos xoves, venres, fins de semana, para volver a ter ese contacto directo, insisto, que creemos que é beneficioso, que o Partido Popular de Galicia sempre defendeu e que vamos a volver a facelo. Eso xa digo que incluye unha coordinación importante cos presidentes provinciais, cos responsables en cada comarca do partido, e iso que estamos facendo é quedar perfilado e se empezar a executar, pois, de xeito inmediato a partir da vindeira semana, en todo caso no mes de abril.